Bo día, como está indo a semana? Estáis a todos ben? Algunha duda ou baixa para o domingo? Bueno, a semana ben, o único, bueno, si temos baixas, bueno, Casas, que está sancionado, e Rivas, que lesionouse no partido, nada moi importante parece, pero bueno, esta semana non vai estar. Bueno, Quique, que xa era unha baixa, bueno, de longa duración, digamos. Diego creo que non vai estar en principio, bueno, arrastra ten uns problemas, Soto igual, e diría que esas son as baixas. Diego exactamente que vén tendo? Está así, bueno, un pouco que non sí, a ver. Volver a coller continuidade. Sí. A ver, é unha lesión incómoda para volver, bueno, vai mellor, días que empeora, ínchalle un pouco a rodilla, está ben a articulación, pero bueno, non é unha lesión sencilla na volta que custa volver a coller o ritmo normal. El ademais é un xogador, bueno, moi físico, de moitos esforzos, de arrancar e frenar, de chegar a moitas partes e, bueno, limítalle un pouco, entón, bueno, creo que, bueno, ata que haxa este parón, pois iremos trampeando, por dicirlo de algunha maneira. Creo que o parón vaille vir ben para acabar de recuperarse e telo a pleno rendemento a segunda volta. E logo dun análise máis sosegado, digámoslo así, que explicacións atopáchedes para o partido do outro día en Torrelavega, non? Pero, bueno, nada máis empezar encaixades un gol, logo, bueno, encaixades outro golazo, bueno, pero quizás non houbo a reacción, non, de outras veces. Bueno, a ver, eu creo que a primeira parte foi mala, sacando, bueno, creo que os minutos finais da primeira parte sí que igualamos un pouco o partido, ao final, bueno, evidentemente cambia o partido cando ao minuto un xa vas perdendo, pero bueno, non creo que o mal inicio fora en concreto esa acción, senón en xeral. Creo que os cambios dinamizaron o equipo, creo que sí que empurnamos, pero con desacerto. Eles ao final, bueno, creo que defendéronse ben, non sufriron moito, nós intentamos chegar, pero non fomos capaces. Entón, bueno, contra un bo equipo que xa dixen, bueno, xa falamos na previa que creo que non é un equipo que vai a quedar onde está actualmente, porque ten bons xogadores e ven a nivel colectivo tamén mellorando, pero bueno, tennos que servir para saber que necesitamos sacar un 10 para sacar os partidos e tiramos unha nota máis baixa, probablemente nos vaya a custar máis sacalos, como a todos os equipos pola igualdade da liga. O domingo unha proba máis, non? Ante un rival que ata agora estáse a amosar moi sólido nesa boa tarefa de defender e agardar, non ten presa, parapetas atrás, aínda que outro día en que outros goles e un equipo de encaixar moi pouco, móstrase seguro atrás e, bueno, por eso, con eses argumentos, non sei se coincides, está aí encaramado a cuarta posición. Sí, outro día, bueno, veñan a fatiga, creo que notouse, xogaron unha prórroga na Copa entre semana, bueno, afectoulles, penso, para ese partido, encima xogaron contra un filial que solen, bueno, equipos de moita enerxía. Creo que son o equipo máis enérxico da liga, creo que son moi agresivos, tanto ofensiva como defensivamente, e, bueno, creo que igualar eso vai ser o mínimo para poder competir. Creo que eles teñen moi claras as súas limitacións, as súas virtudes, un equipo con, bueno, partidos pechados nese sentido, que contraatacan moi ben e creo que, bueno, hai que estar controlar ben o partido porque senón é un rival moi perigoso, non vai cuarto por azar. Un partido de ter moita paciencia. Terceiro ou cuarto, bueno, non recordo. Sí, cuarto. Un partido de ter paciencia, de masticalo, ter paciencia, non desesperarse por máis que pasen os minutos e non chegues ou non creas moitas ocasións. Sí, creo que, bueno, en xeral, creo que os nosos partidos cando se rompen creo que non nos vai ben, creo que vainos mellor con partidos máis controlados, de menos ocasións pero mellores, pero tamén minimizar as deles, e creo que este partido pode ir un pouco por aí creo que eles si teñen espazos para correr, teñen velocidade arriba, creo que poden facernos dano, pero bueno, si somos capaces de controlar ben o partido, creo que, bueno, vamos a estar máis próximos a gañar que bueno, a ese posible rotura de partido que creo que non nos vai ben. A última pola miña banda. Achégase o parón do inverno. Non sei se tes pensado ou se xa o fixeches trasladarlle ao clube, pois non sei, algunha necesidade que se poida intentar cubrir no mercado invernal cando se volva a abrir. Bueno, non só leva o club traballando, pois bueno, igual que de cara a verán levan traballando meses, pois ahora igual están verando xogadores, nós pensamos solo nos que están con nós, traballar con eles, sacar o mellor deles e eso, bueno, xa é unha labor que pois cando nos paremos, pois sentarémonos, pero que leva o club traballando no que, bueno, no que considera que fainos falta ou non e logo pois, bueno, chegaremos a puntos en común, pero de momento centrados nos que temos ahora mesmo. Roque está para volver, non? Sí, si no hay ninguna novedad, que toco madera que no, pues va a estar, que es un jugador importante para nosotros y que, bueno, es una satisfacción que pueda volver. Y sobre todo más, por lo que acabas de decir, claro, Kiki, que ya venía, bueno, lesionado en esos partidos, pero si tampoco está Soto, Casas sancionado, a no estar Rivas, me imagino que la opción natural es que Ocaña vuelva o se ocupe el carril o el lateral izquierdo. Pues, quizá hay que cambiar el sistema, ¿sabes? El habitual de tres centrales. Bueno, es verdad que se están concentrando un poco las bajas en la misma zona, que es la parte de atrás. Llevamos varias semanas igual con esa, bueno, empezamos por lo de Quique, Roque y demás. Bueno, una posibilidad podría ser cambiar el sistema, pero bueno, también tenemos gente en la cantera que, bueno, que viene entrenando con nosotros y que pensamos que están preparados para poder ayudarnos. Entonces, bueno, ojalá estuvieran todos, pero bueno, no es una preocupación tan alta, pues teniendo la posibilidad de gente que eso, que pensamos que está para poder ayudarnos. Miramos a la Valencia, ¿qué le está faltando al equipo para, lo que hablabas antes, es decir, empuja más, pero al final de lo que se trata también es más eso, marcar goles y para marcar goles, cuanto más llegues y más peligro generes, pues más cerca vas a estar, ¿no? Y ya está faltando un poco eso, ¿no? Es decir, se sacan los partidos adelante, efectivamente, cuando son muy ordenados, pero son partidos con pocas ocasiones, si marcas y consigues la portería cero, pero cuando hay que dar ese pasito hacia adelante está costando excesivo, no sé si excesivamente o no se acaba de encontrar esa tecla. Sí, a ver, por una parte, sí que son partidos de pocas ocasiones a veces, pero sí que es verdad que hay muchas veces que no cuentan como, o no contamos como tiro a portería, pero tenemos partidos de Santi Rivas meter situaciones en área que no toca a nadie, pero que tenemos que acertar en esa acción, que son, creo, ocasiones claras de gol. El día del, no sé si fue o el último de casa o el anterior, hubo 3-4 que nadie tocó, pero que son, que tenemos que sacar más provecho. Y luego, bueno, creo que para esos partidos, pues la vuelta de Hugo creo que es un plus para nosotros, es un jugador que nos da ese dinamismo, ese desborde, ese eliminar jugadores, que creo que es algo que pues echamos en falta en esos partidos. Creo que eso nos va a venir bien. Creo que jugadores que nos dan esa profundidad como Cinta también, que creo que, bueno, son algo que echamos de menos en determinados momentos, y ahora sobre todo, ya digo, con la vuelta de Hugo, creo que sí que, bueno, que nos va a ayudar en ese sentido. Sí que, bueno, que nos está faltando algo cuando el rival juega más cerca de portería para poder resolver, un poco, ser un poco más agresivos en área. Al final a nosotros nos marcaron 3 goles desde 25 metros y nosotros todavía no retamos a los rivales en ese sentido. Somos, creo que, poco finalizadores, queremos, bueno, generar la ocasión más clara y eso nos lleva a generar menos. Entonces igual, pues bueno, ser un poco más agresivo sin hacer más volumen en vez de calidad de las ocasiones, digamos.